Boas tardes. Continúa a busca da familia de Marín desaparecida na Guaira. Estaban visitando a uns familiares, Demetrio Morenza. Sí, moi pendentes das informacións que van chegando a contagotas. De momento continuamos sin referencia, sin información ningunha do paradeiro desta familia de 4 membros, o pai, a nai e os 2 meniños que levan moitos anos vivindo aquí, en Marín. Se os amantes do fútbol teñen a vista posta estes días nos Estados Unidos, os amantes dos xogos tradicionais teñen a súa atención en Friol. Celebrase unha nova edición das súas divertidas Olimpíadas Rurais de Galicia. O cestabai, os zancos, a billarda, a carreira de sacos, xogos de toda a vida que hoxe atraen centos de persoas á vila luguesa. Ao final competir non compites, ben se pasa, faz lo mellor que podes, evidentemente, pero a competencia é o último. É seguro que moitos aproveitaron este sábado para ir a rebaixas e mercar unha desas pezas que levaban tempo esperando atopar a mellor prezo. Hoxe espérase unha gran afluencia. Andrea Otero. Sí, moita afluencia de xente que se agarda para este fin de semana nos centros comerciais. Moitos están aproveitando os descontos que mesmo chegan ata o 70% para mercar moda, sobre todo roupa e calzado de cara a este verán, aínda que a cosmética e a tecnoloxía teñen tamén moito tirón. Sen noticias da familia de Marín desaparecida na Guaira. Trátase dunha parella e os seus 2 fillos menores dos que non se sabe nada dende o seísmo. Demetrio Morenza. Sí, como decíamos, apenas un minuto, agardamos aínda a información. De momento non hai ningunha novidade e temos agora conosco precisamente a alcaldesa de Marín, a María Ramallo. Moi bons días, alcaldesa. Hola, moi bo día. Seguimos sin noticias e seguimos coa desesperanza do paradoiro desta familia. Sí, pois efectivamente, estamos un pouco na mesma liña de onte, non temos máis noticias, nos transmitimos ao Consulado de España en Caracas toda a información acerca deles que temos. Esperamos que ao longo das seguintes horas podamos recibir algún rayo de esperanza, alguna noticia positiva. Antes de nada, desmentir algunhas informacións que foron publicadas nas últimas horas que falaban da súa aparición. Sí, efectivamente, eso non está confirmado, foi de xeito desmentido por un medio de comunicación. Eu creo que estamos na mesma liña, é dicir, as 4 persoas viaxaron ali despois de vacacións para visitar a súa familia, a zona precisamente máis afectada polo terremoto, e non sabemos a día de hoxe nada delas. Falamos dunha familia, pai, nai e os 2 meniños que levan moitos anos vivindo aquí en Marín. Sí, pois levan moitos anos vivindo aquí, están moi integrados tanto no centro escolar onde estudian, no Colexio da Inmaculada, os 2 nenos, e os pais tamén montaron ali unha escola deportiva moi ligado ao deporte, ademais do hóquei, e levan varios anos aquí en Marín. Como chega a Marín a información da súa desaparición a raíz desta catástrofe? Bueno, pois en primeiro lugar foron as redes sociales a que nos comunicaron precisamente que os 4 membros da familia tiñan viaxado ali justamente cando finalizou o Colexio dos Nenos, e posteriormente tamén desde o propio centro educativo se puxeron en contacto co Concello para confirmarnos que efectivamente tiñan viaxado ali despois do venres, que foi cando finalizou o curso, que lles pillara ali justamente nesa zona do terremoto. Constanos que hai familiares deles aquí, un pouco se están en contacto con eles, que é o que lle trasladan, que é o que lle comunican. Bueno, pois efectivamente, nos pusemos a disposición dos familiares deles que están aquí para remitir toda a información posible aos organismos oficiais que están tratando de canalizar esta cuestión. Sabemos que a situación é caótica porque a situación ali é dramática e, polo tanto, primeiro remitir toda a información posible que sea facilite un pouco a súa ubicación, donde están, un pouco podelos localizar, e posteriormente poñernos a disposición do propio Consulado, que sabemos que está facendo todo o posible por poder transmitir a información que lles chega, non? Xa, unha última cuestión. Agarrámonos a esperanza e a posibilidade de que a imposibilidade de poder comunicarse que sexa a razón da súa incomunicación. Bueno, pois efectivamente, a esperanza temos que mantela neste momento de tenso, que cada hora é duro de tragar e de masticar, efectivamente poñernos a disposición desa familia que está pasando un momento duro, dramático, e esperemos que sexa o menor tempo posible. Perfecto, alcaldesa María Ramallo, moitas gracias por atendernos, que sei que hoxe é un día complicado. Sí, moitas gracias a vos. Pois xa ven vostedes, simplemente lembrarles que o luns ás 12 da mañá haberá unha concentración aquí diante deste Concello de Marín, precisamente un minuto de silencio en solidaridade coa traxedia, con todas as persoas que están pasando por estes momentos tan difíciles en Venezuela. Mantemos a esperanza. Eso é importante, vamos, manter a esperanza porque non queda outra. Ante estas cousas se sabe como son as cousas, bueno,
Esperamos que sea así. Los vecinos y demás estamos preocupados por la situación de la gente. Y pues nada, esperando que sean unas buenas noticias, que se les encuentre por lo menos con vida y se sepa algo de ellos. Como lle pasou a esa familia, podenos pasar a calquera que viaxáramos aí nese momento. Hai moita xente migrante daqui aí en Venezuela. Pois moita pena, ojalá que aparezcan ben. En agosto de 2024, un home empotrou o seu coche ata en 2 ocasións contra un bar. Sucedeu no barrio dos Mallos da Coruña. Supostamente pretendía levar por diante un home co que se pelexara antes. Agora a Fiscalía pide para el 29 anos de cárcere por 5 delitos: de homicidio en grao de tentativa, condución con manifesto desprezo pola vida dos demais e lesións. No bar estaban aquela noite unhas 10 persoas. A Fiscalía tamén pide 12 anos e medio de prisión para 3 acusadas de presuntamente prostituir mulleres vulnerables nunha vivenda en Vigo. Segundo o escrito da acusación, sucedeu entre os anos 2020 e 2024 nun chalé no que daban aloxamento a mulleres en situación irregular en España para explotalas en condicións abusivas e insalubres. Veciños do barrio vigués de Coia denuncian a existencia dun narcopiso nun edificio de 40 vivendas. Aseguran que dende hai un ano viven con medo, sofren ameazas e continuos desperfectos materiais. Os veciños deste edificio da Rúa Estrada, no barrio vigués de Coia, están xa fartos. Denuncian que hai un ano que teñen que convivir cos problemas que xera un narcopiso no inmoble. Temen que en calquera momento se poida producir unha desgraza. Pues isto empezou con un menudeo, pues un ir e venir de gente, pero vamos, eran 2, 3 personas, 4 personas al día, pero esto ahora últimamente creció de forma exponencial y ahora ya es insostenible, o sea, ahora ya es un tránsito de personas constante, mañana, tarde y noche. Segundo contan, no mesmo edificio hai tamén un piso ocupado. Hai quen, malia levar toda a vida residindo aquí, pensa xa en mudarse. Hai un piso narcotráfico e arriba un ocupa que me parece que están compinchados, é dicir, pasa un de arriba, pasa para baixo, e os vou a dicir outra cousa, que o mellor me parece que hai algo de prostitución tamén. Arriba hai unos ocupas, con 2 niños, que la palabra máis bonita que te dicen es hija de pu. Y él, un babas. Cada vez que me ve, me insulta y me insulta y me insulta y me insulta y me insulta. Tengo una nieta de 7 años. Tiene muchísimo miedo porque siempre están bum, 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 palabrotas, insultos, bum, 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 bum. A tensión espállase polo resto da zona. Esto es un ir y venir todos los días. Ayer a las 2 de la mañana llamando a mi timbre. Y salgo, claro, el susto que te dan a las 2 de la mañana, que te toquen el timbre, dices tú, algo pasó. Y cuando pregunto, ay, perdone, me equivoqué, salgo por la terraza y estaba uno aquí, otro allí en un banco que hay. Viéndonos el mobiliario de la comunidad, nos están robando, hemos tenido que poner unas cámaras, el cristal lo acabamos de cambiar hoy porque rompieron el cristal, telefonillos, esto es un descontrol. Tenemos un colegio enfrente, otro a la derecha que está a unos 50 metros y otro a 300 metros en la rotonda. Y esto, no sé, yo creo que esto para los colegios y para la seguridad ciudadana y demás es un problema grave. Piden axuda ás autoridades para poder recuperar a tranquilidade no barrio. Primeira fin de semana sen conexión ferroviaria coa Coruña debido ás obras na estación intermodal. Renfe dispuxo un plan alternativo de transporte en autobús. Está previsto que se recupere a normalidade o sábado 11 de xullo. A nova fase das obras na estación intermodal da Coruña suspendeu o tráfico ferroviario con saída e destino da cidade. Os viaxeiros seguen chegando e saindo da estación temporal, pero a bordo de autobuses. Saín de Vigo e collín o tren ata Santiago porque onten chegoume un mensaxe da Renfe dicindo que o traxecto entre Santiago e Coruña está de obras, entón puxeron buses para chegar ata aquí. Compré un billete de tren para venir a Coruña, pero no sabía que tengo que bajar y después coger un bus. Pero todo salió bien porque había un montón de trabajadores mostrando dónde ir y cómo ir, así que no quejo mucho. Bien. Al entrar sí que escuché algo, pero no di cuenta y después vino una trabajadora y nos contó lo que tenemos que hacer y luego cuando bajamos ahí había otra trabajadora.
Sí. Chegaron a Coruña desde Ourense e Vigo tras facer transbordo en Santiago. En xeral din que foi rápido, que estaba ben organizado e que non lle supuxo molestias, aunque a viaxe dura máis. Santiago o transbordo foi máis ou menos rápido, e de feito chegamos antes porque íamos chegar ás 10:10 e chegamos ás 9:50, o sea que nese sentido ben, pero fastidia bastante. Sobre todo porque son obras muy prolongadas. El trayecto fue un poco largo porque es una hora de camino. Yo a mí no me queda otra porque trabajo aquí en Coruña y tengo que venir todos los días. Renfe aconsella consultar os horarios actualizados e permite cambiar ou anular os billetes sen custo. Está previsto reabrir a estación o sábado 11 de xullo, pero as obras continuarán e afectarán os horarios de algúns servizos. Un camión portavehículos ardeu na autovía A52 ao seu paso por Cualedro en sentido Ourense. Non se saben as causas do lume. O vehículo empezou a arder por unha das súas rodas e estendeuse a súa carga, coa mala sorte de que se trataba de coches eléctricos, o que dificultou a extinción do incendio. O verme soldado está a causar perdas millonarias no sector leiteiro, segundo denuncian produtores das provincias de Lugo e da Coruña. A praga obrigou a plantar de novo miles de hectáreas de millo, polo que os gandeiros reclaman que se tomen medidas de urxencia. Devoran as follas do millo ata acabar coa planta enteira en cuestión de días. Son os vermes soldado unhas eirugas que están a provocar perdas millonarias entre os produtores de leite. Segundo denuncian dende Agromuralla, nas últimas semanas a praga acabou con milleiros de hectáreas de cultivo que houbo que sementar de novo. O goberno soldado adelantou o seu ciclo e o millo todavía non estaba desarrollado. Como podes observar nesta finca en concreto por detrás, pois ves que replantamos, que hai millo moito máis xoven, e o resto, as calvas todos que rodean a finca e tal, pois foi dun ataque de verme soldado. Nesta finca, hacia o interior, quedou todavía millo, pero houve fincas en concreto que as comeu enteiras. Entonces, pois houve que utilizar herbicidas, volver a resembrar, e, agora ca seca que había, pois o millo que resembraches todavía non crece. Cando sembramos o millo xa botamos un insecticida para o verme de precaución, pero despois eso non foi suficiente, e despois tivemos dúas persoas que están controlando todas as semanas a 2 e 3 veces andando todas as fincas e tivemos que volver a entrar en 100 hectáreas outra vez. Algúnas hasta 3 veces tivemos que botar insecticida. Ante a devastación causada por esta praga, dende o sector leiteiro reclaman que se tomen medidas efectivas. Piden que, de forma excepcional e con carácter de urxencia, a legislación europea permita realizar tratamentos fitosanitarios con drons nas plantacións afectadas polo verme soldado. Se ten un desarrollo xa grande o millo, que non se pode entrar con tractores, pois que o dron poida actuar. Pero iso é complicado, porque parece ser que a administración non está capacitada para autorizar eso, nin desde o Ministerio, tería que vir de Bruselas, é dicir, serían 3 campañas ou por aí para poder atender. Nosotros habilitamos un tractor con salfotador, a GPS, toda a historia para pesar o menos posible, pero a verdade é que destrozas bastante. O ideal sería con dron. Sospeitase que foron as altas temperaturas das últimas semanas as que provocaron a chegada desta praga. Friol esta fin de semana capital dos xogos tradicionais. Celebrase unha nova edición das Olimpiadas Rurais de Galicia. Nuns minutos visitarémolas. E hasta que volvamos a estar en Barça. Facemos a nosa habitual viaxe por Galicia a través das nosas cámaras da nosa páxina g24.gal. Empezamos na de Coruña, onde arestora gozan dun día despexado e uns agradables 25 graus. Chegarán hoxe ata os 27. Día tamén agradable, moi preto de alí, en Ferrol. Dende a cámara situada en Montefaro chega esta vista das súas beiras da ría. 24 graus agora mesmo dos 26 que gozarán hoxe. No interior, Lugo tamén vive unha deliciosa xornada con 25 graus. As máximas previstas para hoxe están en 27 graus. Temperaturas semellantes ás de hoxe en Ourense, onde agora mesmo os termómetros marcan 27 graus tamén. Esta é a vista en directo da cidade que ofrece a cámara situada no seminario.
E rematamos en Pontevedra, onde está un pouco máis fresco, 21 graus dos 24 que se agardan para esta xornada. Fin de semana tamén de rebaixas, a primeira. E son moitos os que aproveitan estes descontos para renovar o armario. Andrea Otero, están atopando o que buscan? Moitos sí, pero aínda que non atopen exactamente o que están buscando, a xente está aproveitando eses descontos que mesmo chegan ata o 70% para mercar moda, sobre todo roupa e calzado de cara a este verán, aínda que a cosmética e a tecnoloxía tamén están tendo moito tirón. A tenda física segue sendo para a maioría a primeira opción, porque así poden ver o produto, probalo e logo decidir se o mercan ou non, pero cada ano as marcas adiantan máis os descontos nas súas páxinas web. Só en internet os españoles está previsto que para estas rebaixas gastemos unha media de 270 euros, o que supón un 3% máis que o ano pasado. Por mí boto aquí todo o día, entre roupa, calzado, joias, de todo. Xa teñen descuentos hasta 50, 30, moi bons descuentos, verdad? Hai que aproveitar ahora que as cousas baixan un pouco os prezos. Quiero mirar algo para as vacaciones y ver a ver qué encuentro por aquí. Comprar ropa para verano, algún pantalón corto, algún bañador, cosas así para usar ahora durante esta temporada. Mira, ya las acabo de aprovechar que compré ropa para mí, para mi padre y para mi hijo. Hai que pensar tamén na familia a hora de comprar. Ben, en Viveiro traballan xa arreo para chegar preparados a unha das citas do ano, o Resurrection Fest, que comeza o próximo mércores. Os hotéis van colgar o cartel de non quedan cuartos e os veciños da Mariña Lucense reciben os amantes da boa música cos brazos abertos. Viveiro quenta motores xa para un dos eventos máis esperados do ano, o Resurrection Fest, un festival que xa é referencia a nivel nacional e que atrae a preto de 150.000 persoas ao concello lucense en 4 días cheos de música. Os hotéis da zona esperan un cheo absoluto. Está completamente reservado, fully book. Todos los 4 días que duran el festival está a tope. Ollo porque isto xa ven de lonxe, levan moitos anos co hotel cheo por estas datas e con clientes que son moi fiéis. Mucha gente de la que se marcha ya reserva el día del check-out, el día que se va, ya reserva para el año siguiente, la mayoría de la gente. Luego, obviamente, pues que esté ya confirmada la reserva desde marzo. Entre os veciños de Viveiro, boas caras, levan xa 20 anos cos amantes do festival e nunca tiveron maiores problemas. Todos son benvidos. Por supuesto, porque hai xente moi tranquila, non suele haber barullos. Boa xente, eso sí que é verdad. Non polo de ahora, todos os anos que viñeron, eu xa fai tempo que estou aí, pois vexos pacíficos, charladores, boa xente, en general boa xente. Ainda que hai cantidad de xente, pero bueno, que prácticamente pois ven, porque eles son ordenados, non forman bulla, veñen ao deles, é moi ben, moi ben. No hotel confirman tamén que teñen variedade en canto ao perfil do visitante, non todos son mozos. Tenemos un poquito de todos, tenemos desde padres a hijos, gente de todas las edades, desde más jóvenes hasta más mayorcitos y todo tipo de persona. Notan tamén o efecto os comercios, son días que poden compararse incluso coa Semana Santa. En comercios, en locales, es bueno para toda la zona de la Mariña, aumenta mucho la gente. De hecho, yo creo que cuando es el Resurrection es donde el pueblo más nota el crecimiento, a nivel de todo, de compras, de movilidad, todo. Polo momento son xornadas de montaxe, pero a partir do próximo mércoles Viveiro recibirá grupos como Sabaton ou Iron Maiden, 4 días de música positivos tamén para o comercio local. En vagas de calor, como a que vimos de pasar, a produción do gando de leite diminúe ata en 3 litros diarios por animal. Para minimizar este efecto, nas granxas recorren a diferentes sistemas que conseguen arrefriar o aire. As de leite figuran entre as granxas de vacún onde os animais acusan en maior medida as altas temperaturas propias dunha vaga de calor. Para facerllela máis levadeira ás vacas, os gandeiros recorren a diferentes sistemas, dendo o máis básico ata o máis sofisticado. Hai explotacións onde se arrefría o gando con auga e outras teñen instalados ventiladores e incluso aspas que conseguen baixar o termómetro varios graus. Empezamos montando 15 ventiladores
e a día de hoxe debemos ter sobre 24 ventiladores. Estamos cambiando, digamos, estes que son un poquinho de aire forzado aos de aspa, non, que moven moito máis o aire. Temos uns ventiladores e cando fai así calor, pois prendémolos para que funcionen e estén algo máis frescas. Nos amañamos fácil, é dicir, regámolas de vez en cando cunha mangueira porque non hai outra solución. Nas vagas de calor, a produción láctea reséntese cunha baixada de ata 3 litros por animal cada día. Cos sistemas para refriar a temperatura, os gandeiros non só conseguen minimizar este efecto, senón que ademais poden chegar a reducir o número de xornadas necesarias para que as vacas recuperen a produción normal. Baixaban xo mellor en unha semana 10 litros e depois non che recuperaban os 10 litros, che recuperaban 4, 5, 6. Temos unha vez de 33 litros e agora son de 30. Non sabes, que a calor é o que te digo, 3 litros. De non se aplicaren estes sistemas para aliviar a calor do gando intensivo, os animais sufrirían en maior medida. Pola súa parte, as explotacións poderían chegar a perder miles de euros en función do número de cabezas de cada granxa. Noite de gran emoción e moito humor na televisión de Galicia. O programa Luar corou onte a nova raíña do noso gando, Paloma. A espectacular candidata de Ourense proclamouse gañadora do concurso Miss Vaca 2026. Cunha planta inmellorable, o apoio dos votos, Paloma logrou superar as súas rivais das provincias da Coruña, Lugo e Pontevedra. Ourense volve presumir de orgullo rural grazas a esta nova soberana que xa forma parte da historia da nosa televisión. E atención, non te marches, Álvaro. E Friol celebra hoxe a terceira edición das Olimpíadas Rurais. Nesta competición máis desenfadada, ca deportiva, pódense ver modalidades como a cesta vai, piola e as carreiras de sacos. O bo humor e as gañas de pasalo ben son esenciais para participar. Dende as 10 da mañá, Cesta Vai ocupa unha das rúas principais de Friol, un concello no que a súa poboación incrementase esta fin de semana case nun 15%, coa chegada das 500 persoas que participan e compiten nestas Olimpíadas. Recuperamos un pouquiño eses xogos que pois que ao mellor nós xa non xogamos tanto, os nosos fillos menos aínda, e recuperar un pouquiño esas actividades. Participan 20 equipos con 20 xogadores cada un. Bueno, nosotros somos aquí un equipo de Friol, dun pueblo que se chama Guldriz. Vimos porque é unha gran festa, ben vedes que, bueno, un ambiente estupendo entre os equipos, compañerismo, xa se ve a noite na festa todos os equipos xuntos, bailando aí hasta as tantas da mañá, e despois as probas durante todo o día, unha maravilla. Viñemos o primeiro ano así de improviso e pasámoslo tan ben, foi unha cousa tan anecdótica, fixemos amistad, divertímonos tanto que nos decidimos a volver, xa o terceiro ano. Aquí menos competencia entre vosotros hai de todo, non? Exactamente, non, ao final competir non compites, ves e pásalo, faz lo mellor que podes, evidentemente, pero a competencia é o último. Billarda, piola e carreiras de sacos son algunhas das modalidades. Nunca importa gañar, senón compartir. Divertirse con toda a xente que está aquí e o borrollo e a mente que hai, que as tarangas e todo o xogo, o traballo que fai esta xente, para que toda a xente se xunte. Hai que pelexar. Pero unha rivalidade xa, non? Sí, sana, moi sana. A verdad que hai moi bo ambiente por aquí, bueno, moi bo ambiente, axudounos o tempo e maravilla. As Olimpíadas prolónganse ata o domingo pola tarde coa entrega de premios e un concerto da Indirixible. Coa chegada do verán, chega tamén a posibilidade de contemplalo Mar de Ardora, un dos fenómenos máis espectaculares que ofrecen os mares. Moi poucos lugares do mundo, entre eles Galicia, poden gozar desta rareza de bioluminiscencia que parece tinguir a auga de azul brillante. Unha empresa de Fisterra ofrece viaxes en barcos na metade da noite para poder contemplalo en alta mar. Que tal? Vamos a ver esas luces. Non son luces, son microorganismos mariños que emiten luz neón ao bater. Imos na súa procura, navegando nas augas da Costa da Morte. Vamos a salir a dar unha volta pola praia da Langosteira, vamos a ir hasta a Serra, hasta a praia de Estorde, vamos a procurar ver o Mar de Ardora. A noite acompáñanos cálida e co ceo parcialmente anubrado. Canto máis escuro e menos lúa haxa, mellor. De maio a setembro, o Mar de Ardora ilumina o océano. Aquí levámoslo vendo toda a vida, porque é unha cousa que se viu toda a vida. Nunca lle demos importancia porque nunca era unha cousa que non era bo para o pescador.
porque fai iluminar as redes, fai que os azueros brillen, os sedales, porque todo o que está na agua brilla. Claro, o que nunca viu, pois claro que é unha cousa, a ver, é moi bonita de ver, evidentemente. Bonita e impredecible. Desta volta, houbo sorte. Es increíble. As nosas cámaras recollen o azul eléctrico da ardentía se cadra un chisco máis intenso. Captan a imaxe, pero non a emoción. Compre vivilo para contalo. Yo de Italia. Siempre sorprende el océano. Es verdad. Qué locura. Yo soy del Mediterráneo, entonces para mí es todo nuevo. A xente do povo nunca o viu tampouco. En casa de herrero cuchillo de palo, non? Ou algo así, non é así o dito, pois é así tal cual. Unha cousa, para que nunca o viu, unha cousa moi bonita de ver. De ver é difícil de esquecer. De volta á terra, o porto dorme en Fisterra en silencio. O mar da Ardora brilla aínda no recordo dos que o vimos.